O Concello de Outes carecía ata o momento dunha imaxe institucional e un manual de identidade. Nos últimos tempos utilizábase o escudo para as comunicacións oficiais, pero non se seguía un criterio uniforme. Por esta razón, dende o Concello encargaron o deseño dunha nova imaxe que dende hoxe é oficial. O noso Concello carecía dun manual que de alguma maneira ordenara todo o que ten que ver con esta imaxe institucional e era necesario para evitar que ao final houbera varios escudos, que houbera varios tipos de letras, incluso, bueno, en definitiva, necesitábamos un documento que homoxeneizara a nosa imaxe institucional. En segundo lugar, o segundo obxectivo é adaptarnos aos tempos, non? Eu creo que un concello que quere comunicar de mellor maneira coa cidadanía, que quere ser un concello vivo, ten que ter unha imaxe gráfica, unha imaxe institucional adaptada aos tempos, moderna, visual. Eso era o que pretendíamos, non? O novo logo deseñado por un emprendedor local recolle dous elementos fundamentais do escudo do Concello, a ponte e o río, representados mediante trazos limpos e sinxelos adaptados aos novos recursos comunicativos. Intentei simplificalo todo o máximo posible, porque ao final no entorno digital os escudos teñen que ter unha boa legibilidade a pequeno tamaño. E nada, intentei vectorizalo e deixalo nos mínimos trazos posibles e nos mínimos colores posibles tamén. Esta nova imaxe é tan só o primeiro paso dunha serie de melloras na política de comunicación do Concello, que próximamente presentará o redeseño da web municipal e o lanzamento dunha app. Vamos a facer unha página web nova para mellorar tanto na accesibilidade como nos contidos que se publican a través dela, e vamos a lanzar unha nova aplicación móvil para todas as plataformas, para que os veciños coñezan de primeira man as noticias e toda a información necesaria que publica o Concello, mais tamén para mellorar nos dous sentidos a comunicación.